Primeira fémina a entrar en meta de purificación. Atletas, si non nos trabocamos do clube atletismo do clube Noitebra, dorsal 132, purificación Fernández Campos. Foi a primeira atleta femenina en facer acto de presencia, gañadora absoluta nesta carreira por este Batalla de Cacheiras. Información importante, por favor, todos los propietarios de chip amarelo non deben devolverlo, pero os que teñan chip negro deben de efectuar a súa devolución no interior do polideportivo. Xusto a entrar no polideportivo a izquierda teñen un recipiente, unha caixa para ese fin. Repetimos. Cando fixo entrada a meta segunda fémina, Sonia María Grasar Barral, atleta do Club Atletismo SAR, segunda clasificada absoluta desta proba de carreira pedestre Batalla de Cacheiras 2013. Falta unha atleta femenina por completar ese podio. Lembramos que gañou purificación Fernández Campos. En segunda, Sonia, esta atleta do Clube Atletismo SAR Apoutada. Fai entrada en meta terceira clasificada Marinela Mayo Camaño, atleta tamén do Clube de Atletismo SAR Apoutada. Con isto queda completado o podio masculino e femenino. Podio absoluto masculino, resultados sempre oficiosos. Santiago López Rodríguez, gañador absoluto e gañador da proba. Segundo clasificado o atleta do Clube Atletismo Cuntis. Terceiro clasificado David Pérez Santamaría do Clube Atletismo SAR Apoutada. En féminas, gañadora purificación Fernández Campos. Segunda clasificada Sonia Agrasar do Clube Atletismo SAR Apoutada. E terceira Marinela Mayo Camaño, tamén atleta do Clube Atletismo SAR Apoutada, o podio femenino. Cando hai instantes que entrou en meta un ilustre atleta local, Cándido Jesús Míguez García, atleta que milita no Club Atletismo Milladoiro, natural de aquí de Cacheiras, que acaba de entrar en meta uns instantes, completando a sempre fixa participación no seu calendario de probas atléticas galegas. Lembramos unha vez máis que todos os atletas que finalizaran a súa participación, que non sexan propietarios de chip amarelo Championship, deben de realizar a súa devolución no interior do polideportivo municipal, onde recibirán unha chocolatina deliciosa, por certo, un avituallamiento sólido e líquido tamén, para recuperar as enerxías gastadas nos casi 11.000 metros, nos 11.000 metros aproximadamente desta proba Batalla de Cacheiras. Lembramos unha vez máis
máis que os atletas que teñan chip negro deben de depositalo nunha caixa do seu efecto que está no interior do Polideportivo Municipal. Unha vez máis que todos os atletas que finalicen a súa participación poderán depositar o chip negro no interior deste Polideportivo Municipal. Agardamos tamén a presencia da ambulancia. Por favor, algún responsable da organización, algún responsable do Concello de Teo, se pode achegarse á entrada do Polideportivo Municipal. Seré tu amante bandido, bandido, corazón, corazón herido. Seré tu amante cautivo, cautivo, seré pasión privada, adorado enemigo. Huracán abatido, me perderé en un momento contigo.
a finalizar a súa participación nestes 11.000 metros da prova absoluta, unha prova dura, prova da batalla de Cacheira. Daranlle unha barra enerxética para recuperar as forzas gastadas nestes 11 kilómetros da prova absoluta. Me perderé en un momento contigo. Por siempre seré tu héroe de amor. Seré tu héroe de amor, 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 de amor. Seré tu héroe. Seré el amante que no eres rendido, corazón, corazón perdido. Seré tu amante bandido, bandido. Seré en un oasis prohibido, prohibido. Por amor concebido, me perderé en un momento contigo, contigo. Por siempre seré tu héroe de amor. Seré tu héroe de amor. Por siempre seré tu héroe de amor. Seré tu héroe de amor. Por siempre seré tu héroe de amor. Por favor, un atleta. Gracias. Muy bien. Lembramos a todo o público que todavía continúan atletas en competición, polo cal pregamos non invadan as zonas destinadas ao paso dos atletas. Lembramos unha vez máis a todos os participantes que deben depositar o chip negro no interior do polideportivo. Tamén lembramos que están expostos os resultados oficiais de todas as probas no interior do polideportivo municipal. ¡Venga, Lolo!
Bueno, vamos a ver. Cuando pase, mamá. ¡Venga, Veinas! ¡Bien, bien, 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 venga! ¡Bien! ¡Ese Pepe, cómo mola! Yo creo que el trae tocada la rodilla. Repito, poquito fuego. Ya. Poco es que... Sí. Caray, pues la chica esta, muy bien. Venga, ánimo. Sí, aún te queda toda la vuelta. Tiene su mérito, ¿eh? Con el viento. No, ya lo ves ahora.